Aquí estamos no Courel, natureza pura e fresca, pero hai que ter cuidado por si o urso se presenta. Vainos con esta canción, estamos a chamar por ti. Ai, pero se nos escoitas, pejaremos de fuxir. Esperade, que hai aí? Cuidado, é iso. Eu acabo de escoitarte, vamos. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Ostras. Un urso. O urso que chaman no Courel. Vaya bicho, Vaya bicho, imos falar agora coas creadoras do vídeo, que son... E é rápido, E diz que hai que quedar quietos. E é rápido. Pero para que chaman por él? Para que chaman por él? Pois imos yo preguntar a Trega, Tiziana e a Manuela. Boas tardes. Hola, boas tardes. Hola. Non vos escoitamos. Hola. Aí. Hola. Agora sí. Hola. Contádenos a historia que hai detrás deste vídeo. Tivestes medo con ese oso ou non? Moito. Asustounos bastante. Pero pareceu o oso de verdade? Nah, era alguén... Claro. No. Non era alguén con conto na cabeza? A ver, todo isto empeza nas clases de terceiro de ESO co noso profesor Sechu, que propuxonos facer un proxecto sobre as fake news. Pois como se ve ao final do documental completo, o vídeo é falso, non hai ningún urso. Entón era como un estudo para denunciar as fake news, non? E entón ese oso non estaba ali de verdade. Claro. Pois eu piquei. O que fixemos foi subir 2 vídeos, que é o documentario completo e esas ceas sola. Con esas ceas só, pois non especificar nada, pero no documentario final especificase, o sea, explícase que o vídeo é falso e que en realidad o urso é un urso dun documentario de Cantabria. Claro, porque o vídeo completo dura uns 15 minutos. A ver, dos que estamos aquí, cantos picamos, cos? A ver, como non vas picar? Eu piquei. E Teri ben sabe que a xornalista hoxe en día, se queren, é imposible discernir entre o que é verdade e o que é fake e é mentira. Sí. É unha teoría, é imposible. No, ás veces dubidas do que é realmente verdadeiro. Claro. Eu diría que é unha cousa moi importante, que está moi ben que empecedes vos, así con este tipo de cousas, xente máis xoven, para que vaya logo aprendendo cando sexades máis maiores. O conto hai que ver quen edita, quen colga, a fonte. Hai que ver a fonte. Primeiro, de quen dá esa idea. Eso para min é fundamental e despois xa contrastar, ver noutro sitio ou así. De onde son estas nenas? Do Courel. Pois estabades no Courel, non? Pero non, Sí, estábamos no Courel, Son da Tegra é Guarda. do Courel, pero Manuel e eu somos de Vila de Cruces. Vila de Cruces. E Tegra ten que ser da Guarda. Polo nome, non? Bueno, se fora da Guarda sería Trega. Que como dije, da Trega. Trega. Claro, sí. Creo que os da Guarda ven así. Que me chame alguén da Guarda e que me corrixa ou non. Sí. E digo eu, que estades facendo como unha especie de regueifas, non? Como se chama iso? É como unha chamada ao urso, ao oso, non? Chámanse brindos. Como? Brindos. Brindos. Que é un... Pero era como unha regueifa, non? Sí. É a regueifa da zona do Courel. Ai, ese ruido detrás. A ver se vos vai parecer de verdade. Cuidado, e despois que vos cree? Era como conto do Pedro e o Lobo, non? Pero esas cantigas son para atraer o urso. O sea, non como unha regueifa para contestar a unha e outra. É para atraelo, ou non? Claro, podes explicar Tegra moi ben, porque ela é Courel. Claro. Dalle Tegra. Claro. Tegra, non Trega. Ai. É como a regueifa. Era o que se empezou na foca. Chegou o urso. Fuxide! Fuxide! É que está ben editado o vídeo, Está moi ben feito. Está moi ben, está. Non podemos escoitar a Tegra agora mesmo, pero sí vos queremos dar os parabéns por este vídeo, por esta iniciativa, porque ao fin e ao cabo tamén se trata de alertar sobre as fake news e chamar a atención. Así que, parabéns, cuidado co urso. Chao, chao. Chao, rapazas. Chao.
E un dos problemas das fake news